O Ares dominou na cuarta xornada da Liga Galega de Traiñeiras celebrada no Grove. O club coruñés foi o conxunto máis forte da proba ao longo de todas as súas quendas. Os rianxeiros foron sétimos seguidos dos de Cabo de Cruz e o Muros foi un décimo. O Ares sai aínda máis líder tras vencer na cuarta bandeira da tempada celebrada no Grove. Desta maneira é máis líder aínda. O Grove gozou dunha xornada tranquila co sol brillando no alto e os remos pegados na auga. Na primeira saída partiron a Megrove Rianxo Muros. Lograron, tras varias xornadas tentando, facerse coa súa primeira banga con claridade e deixaron a Mera e Cabo atrás. O conxunto rianxeiro quedou na sétima posición e o conxunto de Cabo de Cruz rematou finalmente na oitava, mentres que o club de Muros foi un décimo. A próxima bandeira terá lugar en Vilagarcía este mesmo sábado 20 de xullo, concretamente en Vilaxoán. Na clasificación xeral, o Ares mantense primeiro con 44 puntos, o Mecos Isabel segundo e Tirán Pereira terceiro. O Cabo de Cruz é sétimo, mentres que o Rianxo encóntrase noveno e na 11ª posición o Club de Remo Muros.